Chámome Margarita Ledo Andión. Traballo no campo da comunicación e da cultura e sempre confiei nas iniciativas do BNG, no programa de medidas que propón para que remate esta vergoña, como dicía Castelao. E porque teño como un pálpito de que o futuro se nos vai das mans, pídovos nestas eleccións o voso voto para o BNG, para que o BNG defenda nas institucións do Estado as razóns que nos asisten ao reclamar dende a enerxía para manter emprego, ao dereito a vivirmos aquí, na lingua e na cultura que nos dá a coñecer tal cal somos e non caladiñas e riquiñas como a eles nos quererían ver. Como feminista, como galega de nación, como persoa que me sitúa á esquerda, síntome respectada en cada iniciativa que desenvolve o BNG. E quero que este respecto impregne os dereitos de Galiza en Madrid. Tamén por isto voto BNG. Se todas o queremos así, esta terra asiña a producir outra volta estrelas. Estrelas co nome de Rosalía. Estrelas como a que guía o BNG. Desta vai.